Manolo Bragado, un tipo a última. O señor Simón Varela, por favor. Que te chaman? O meu nome é Pedro Feijó e son autor dos Fillos do Mar. Eu chamome Simón e son arquitecto. Ben, eu nunca fui un tipo deses populares, vale? O centro de atención, a alma da festa. Pero tampouco era ningún... Estaba na escola, pasaba as horas debuxando. Sacaba de quicio o mestre de plástica porque debuxaba as casas cas chemineas tortas e as cores a rayazos por fora de calquera liña que marcase os límites. E agora son arquitecto. Fixen a carreira en Barcelona, na Universitat Politécnica de Cataluña, entre o ano 1990 e o 2000. 10 anos. Sí, 10 anos. Excelente arquitecto, un dos mellores reformadores de alpendres e unha das voces mellor consideradas no que a construción de Galiñeiro se refire. Pero moito me temo que tamén é Simón Varela, un dos fíos condutores da trama dos Fillos do Mar. Mesturando xéneros, creo eu, dunha forma moi... que realmente se fai moi atractiva, non? Porque na novela hai intriga, hai misterio, hai thriller, hai unha parte tamén de novela negra, de novela de aventuras, e está todo moi ben fiado, en ningún momento, e iso é difícil facerlo, é moi difícil que unha novela que quera ser de xénero poida sair dun xénero establecido e tocar un pouco outro tipo de formas de narrar, non? E Pedro consegue moi ben, hai momentos na novela nos que estás metido, como dicía, nunha especie de novela negra, outras veces basta a intriga, o thriller, incluso hai unha historia de amor aí. Acaba ben, pero na seguinte entrega que vai facer Diego, na niña morre seguro. Porque estaba pensando aquí todo o tempo, a mí mátame, eu sou arquitecto, a mí pégame, doime aquí, mamá, non te pago el alquiler, non? Mira unha cousa, miña xoia, ti non tes por aí ningún recordo así que che... Algo bo ten que haber, digo eu, 400 páxinas, amigo. Non hai nada así... A ver, un... Teño, de verdade, teño. É un recordos no que unha muller e máis eu camiñamos devagar rúa abaixo ata chegar á Alameda e disfrutamos dun outro mediodía de primavera outonal. O tempo está tolo e xa nin sequera é quen de manter as promesas de anos anteriores, pero este momento é perfecto. Que luz, que luz. Bueno, quizáis sexa a calma antes do trebón, ou a fermosura do ceo que agarda polo lóstrego, ou quizáis sexa simplemente que ela vai collido do meu brazo e os dous camiñamos nun microcosmos de medio metro cadrado. Para cando chegamos á tenda de antigüidades,